A renovación da depuradora de Tragove inicia unha nova etapa. O proxecto saiu hoxe a licitación co obxectivo de adxudicar os traballos a mediados deste ano e que a renovada planta poida entrar en funcionamento no primeiro semestre do 2023. A actuación conta cun orzamento de 5,3 millóns de euros da Xunta. Esta mañá visitaba as obsoletas instalacións sobre as que se vai actuar a conselleira de Infraestructuras xunto co alcalde de Cambados. O que conseguimos é unha depuradora máis eficiente, máis moderna, na que casi duplicamos a capacidade de tratamento pola ampliación do tratamento secundario e totalmente desinfectada toda a auga residual que entra nesta depuradora e pasamos de tratar 750 metros cúbicos hora a 1.200 metros cúbicos hora. A reforma supera non só a ampliación da capacidade de tratamento, senón que tamén a renovación de todos os equipamentos tecnolóxicos xa obsoletos. Busca tamén un maior rendemento enerxético converténdose nunha planta Dietel Vázquez case intelixente. Tamén monitorización da enerxía, co obxectivo de, vendo como está a tarifa eléctrica que está polas nubes, dende logo sacarlle a máis eficiencia a xestión eléctrica destas instalacións. Tamén unha plataforma intelixente, isto quere decir que vamos a garantir esa xestión profesionalizada e intelixente da depuradora de aguas residuais aquí en Cambados e, por último, esa integración paisaxística para minimizar o impacto deste tipo de instalacións. A planta que xestiona as augas residuais de Cambados e boa parte de Vilanova arrastraba problemas dende hai tempo con episodios de verteduras contaminantes ao mar. Estamos moi satisfeitos da colaboración mostrada e do apoio obtido por parte de Augas de Galicia na redacción e na execución que vai ser deste proxecto. Necesario, por outra parte, é certo que a depuradora xa estaba obsoleta e existían algúns problemas puntuais. Por lo tanto, agora vamos a dar un impulso novo a esta depuradora, non só en ampliación de capacidade, como ben decía a conselleira, sino tamén en modernización das instalacións. Ademais destas obras, a Xunta ten en marcha outro proxecto de mellora da rede de colectores de Cambados e Vilanova para eliminar verteduras. No caso de Cambados, a actuación atópase en fase de tramitación municipal, mentres que en Vilanova están pendentes da autorización por parte de Costas do Estado. En conxunto, o investimento rolda os 6 millóns de euros.